Voy a tratar de tranquilizarme un poco, porque si no puedo decir barbaridades. Usted siempre repite o subconsciente, porque usted venga aquí a hacer o su oficio, que viene aquí a tratar de utilizar trampas dialécticas, pero no proponer nunca nada en positivo, pues su subconsciente ya repite sus muletillas, ¿no? Y no estamos dispuestos a durar lecciones de ninguém. Eso siempre repite. Pues mire, para aprender hay que ser humilde. Está dispuesto a leer lecciones cualquiera que pueda dar. ¿Entiende? Usted no está dispuesto a aceptar lecciones. Bueno, pero yo siempre estoy dispuesto a aceptar lecciones si usted tiene capacidad para dar. Me encanta entonces. Después dije, de curiosidades. Mire, ¿sabe cuando presentamos la interpelación, verdad? Xa lo traía o señor Agustín Hernández. Cando se implementaron os recortes nas líneas ferroviarias? De 2011 en marzo, en xuño. Por lo tanto, ten que mirar ben as datas para saber se falamos con rigor. Pero ainda así se lle escapou a unha verdade. Do único que falou foi de recortes. Non eran os que nos decían, non eran algo menos, pero eran recortes, verdad, nas líneas. Bien, pois, algo de algo. Xa reconocemos que o único que fai o Partido Popular son recortes. E poño a decir do Dangroi, vostede non ten vergoña para vir aquí a facer eses comentarios tan frívolos sobre a cierta Dangroi. Mire, eu creo que vostede non ten dignidade nin vergoña para por falar así de Dangroi. Si, señor Gómez Alonso, non interrumpa, por favor. Señor Gómez Alonso, non interrumpa, por favor. Está en uso da palabra. Manolo, señor Gómez Alonso. Si a ministra de Fomento tuvese dignidade, xa tiña dimitido por ter acaecido un suceso con 79 mortes neste país. Tiña que ter dimitido. Hai responsabilidades políticas evidentes. E vostedes o que están facendo é tapadas. Ou como é posible que por un error de un maquinista morra 79 personas? Pero usted que se cree que somos parvos ou que? Eso sabe a ciudadanía. E ustedes están conmigo, están facendo intentar tapar. Esto é un caso de corrupción evidente. Presidente. Sabe de orden. Por lo menos para utilizar o mismo rasero con todos. Vostede non ten vergoña cando fala tan grave iso. Tenía que ter un pouco de respeto con as víctimas. Todo o mundo sabe que houve responsabilidades. E o que está facendo o Partido Popular en Madrid, señora ministra de Fomento, é tapar. E que, como que era alta velocidade? Se o propio presidente Adif xa dixo que non era alta velocidade. Xa se apurou a decir ao día seguinte que non era alta velocidade. Porque o único que lle preocupaba eran os contratos de Brasil, como sempre, o negocio. Que era o único que lle preocupaba. E vostedes teñen que explicar por que non estaba o sistema de seguridade RTMS activo. E por que non se instalaron antes do accidente as balizas que houberan evitado o accidente. Por que? Porque 164 millóns de euros de dinheiro de todos e morreron 79 personas. Si iso non é motivo de exigir responsabilidades políticas, nun tramo galego e ten o pagamento galego por dignidade, ten que defender que se investigue hasta o final. Entende? Vostede ven aquí a falar de Androids como se fora, vostede xa está aquí aillado no Parlamento, como se fora un tema calquera. Verdad? E ven aquí, eso, a ver se ganamos a batallita del debate de tal. Un pouco de respeto, que foi o accidente máis grave ocurrido neste país en moitos anos, sí, señor. De que me teño que disculpar? De que me teño que disculpar? Aquí, o Partido Popular terá que ofrecer disculpas de por que ocurriu este accidente. Sí, señor, tarde ou temprano se saberá a verdade. Entendo. Usted veu aquí e non diu ningún argumento do proxecto que ten para o ferrocarril, o Partido Popular. Porque vostedes non ten argumentos, vostedes baleiran o rural. Con esta política, con estes argumentos, con estes criterios, con estes apriorismos que vostedes utilizan, o efecto que producen é baleirar o rural. Fortalecer máis as zonas máis dinámicas e debilitar xa de por sí máis débil. Esa é a súa política, recoñece nos incomplexos. A súa política fai que nin na Coruña, na área metropolitana da Coruña, nin en Vigo, teñamos tren de cercanías. E o FEDE, como é tan prepotente de vir aquí a dar leccións ao portavoz do Partido Socialista? E o FEDE non é o servicio de cercanías? Como que non, hombre? Como que non? Pero vostedes, a quen lle vai dar leccións? Vostedes non ten algún
convence, porque o seu modelo es conexión con Madrid, alta velocidade, transporte elitista, quitar de servicios o rural, valerado rural. Eso se, non pode vir aquí a decirlo. Non pode vir aquí a decir que se vai facer no futuro. Porque outro día o señor Agustín Grande dixo que aumentaron os pasaxeiros. Claro. Claro, donde aumentaron os pasaxeiros? Vigo a Coruña. Claro, esa é a tendencia, a dinámica que se crea. Por tanto, recoñezan. Cada vez máis vai haber máis poboación no Eixo Atlántico, menos no rural, máis servicios no Eixo Atlántico e menos no rural. Esa é a súa política. Moitas gracias.